O Ourense opuxo resistencia ao Deportivo B nun derbi que tivo de todo. Para empezar, cantada de Fabricio que despexa mal un córner botado por Jaime Moreno. 0-1 e o Fabril que comeza a poñerse as pilas e conéctase o partido gracias a Lazar. José Arena saca unha falta e o francés resolve unha xogada embarullada cun tiro cruzado. Co empate no marcador, chega a acción que racharía o encontro. Esta falta na banda dereita, á beira do Curruncho. O banco ourensán aínda reclamando, Carril saca case o borde da área e Lazar fallo 2-1 coa testa. Estalan as protestas no banco visitante e o árbitro expulsa a Manolo Tomé, primeira expulsión do arbitraxe que desquiciaría os ourensáns. Chover sobre mollado, non? Creo que o segundo gol deles é unha falta que non foi falta, un balón que sacou bastante limpio Pablo, ademais, se fora falta era casi no punto do córner, sacou 9 metros para dentro, o sea que hai cousas que eu non entendo. Na segunda metade, Ourense quedaría cun menos sobre o campo polo segundo cartón moi rigoroso a Pablo. O 3-1 chegaba noutra xogada de estrategia, de novo saca Carril e marca Juanan. Pero aínda serían capaces de recurtar distancias os vermellóns nesta acción personal de David, que vai a notar cun pouco de fortuna. Pero xa no tempo engadido, cos de Tome volcados e xogando con 9, Rivera sentenciaba a Porta Baleira. 4-2 nun partido no que Ourense non mereceu tanto castigo.